Bueno, moi bons días. Hoxe, un ano máis, imos a facer a presentación destes novos orzamentos, os do ano 2021, e para elo, pois, lle dar a palabra a Concelleira de Economía e Facenda, Gemma, e despois falar tamén os voceiros, tanto David do BNG como Blas do PSOE, e pecharei ao final un minuto de peche. Vale, entón, Gemma. Hola, bons días a todos e a todas. Vamos a presentar hoxe os orzamentos municipais 2021. É o quinto orzamento consecutivo que presentamos aquí no Concello de Ames, con cifra máis alta do orzamento municipal nestes anos, que xa se achega a 30 millóns de euros. Este orzamento 2021 hai unha subida de 2.518.000 euros respecto ao ano pasado, é dicir, un incremento importante, que é o maior incremento tamén dos últimos anos, en un 9,20. Crece o orzamento. Dentro do resumo de capítulos de gastos e ingresos, como vedes na presentación, destacan dentro dos gastos os gastos de persoal, que supoñen un 31,22%, con 9.330.000 euros, os gastos correntes en bens e servicios de casi preto de 13 millóns, 12.840.000, un 42,96%, e dá un salto salientable tamén o capítulo 6 de investimentos reais con 6.164.000 euros e que pasa a representar un 20,62% dentro do orzamento municipal de gasto. E no tocante aos ingresos, pois, como sempre tamén dentro das partidas importantes ese capítulo 1 de impostos directos que supón un 28,68%. O impostos indirectos, capítulo 2, sí que hai unha subida importante, tamén agora neste 2021, motivado pola dinamización nas licencias de obras, e supón un 17, e a tasas de precios públicos un 22,70, e transferencias correntes que xa supera os 9.377.000 de ingresos, un 31,44, e transferencias de capital con 3.400.000, que un 11,51. Eso son, digamos, dentro dos capítulos do orzamento os que teñen un porcentaxe maior. As comparativas de orzamento, estas comparativas son moi visuais, como vedes, pasamos dun orzamento de 23.500.000 no 2012, que era o orzamento co que nos atopamos, este goberno, a nosa entrada no 2015, e fomos incrementando paulatinamente ano tras ano o orzamento municipal, pasando a 23.300.000 no 2017, que foi o primeiro orzamento municipal que aprobamos como trigoberno, despois no 2018 24.700, despois 29.900, casi 26 millóns xa no 2019, subimos no 2020 a 27.370 e xa agora acabamos casi os 30 millóns con 29.878 euros de orzamento municipal. Ese incremento, como digo, respecto a ese orzamento inicial prorrogado co que nos atopábamos de 2.500.000, un 9,20%. O máis salientable neste orzamento municipal 2021 é ese reforzo na primeira área de importancia, que é a área de servicios básicos. Xa acabamos os 6.798.000 euros de crédito nesa área. Incrementa, polo tanto, respecto ao ano pasado, nun 23,49, é dicir, sigue a representar esa primeira área de importancia no orzamento, cun 22,75% da porcentaxe de todo o orzamento municipal. Nesta área vai todas as actuacións derivadas de alcantarillados, abastecementos, de servizos básicos, limpeza viaria, recollida de residuos, alumeado público. Está claro que tamén van novas actuacións e moitos investimentos neste tipo de áreas, como decimos, alcantarillado, ese novo contrato de limpeza viaria, con ampliación de servizos, esa recollida de tratamento de residuos, o plan de limpeza no rural, e tamén o cambio do alumeado público a lez de todo o rural e tamén dos núcleos urbanos. Aquí están as porcentaxes de crecemento respecto do ano 2012 e respecto do ano 2020. A segunda área de importancia segue a ser a área de educación, tamén con un salto importante no tocante ao crédito este ano, con 5.565.000 euros. É dicir, incrementa en casi 750.000 euros, nun 14,82% respecto ao orzamento que tiñamos no ano 2020. Tamén representa esa segunda área de importancia con un 18,62% do total do orzamento municipal.
En esta partida van ampliación e mellora de todos os servizos de conciliación, ata 1.119.000 euros, cun plan de mantementos de centro tamén que se desenvolverá durante o ano 2021 e 2022, de 85.000 euros para este ano, 2021, e ese reforzo, por suposto, das limpezas e do monitoraxe relacionado con os comedores escolares e tamén cos servizos lúdicos, non? E servizos de conciliación. A terceira área de importancia tamén segue a ser servizos sociais, unha área que seguimos a blindar desde este goberno, cun 8,68% do total do orzamento municipal. Este área de servizos sociais ten un crédito de 2.600.000 euros, é dicir, tamén se incrementa nunha porcentaxe moi importante respecto do ano pasado, en 360.000 euros, un 11,26 respecto do 2012. Estamos nun momento complicado, entendemos que esa blindaxe ten que seguir así, ten que seguir crecendo a área asignada a servizos sociales. Incrementamos, por tanto, esa renta social municipal en 230.000 euros, ampliamos ese servizo de axuda a domicilio en 11.119 horas a maiores, das que xa se están prestando, por lo tanto, hai ese incremento dentro desa partida tamén de casi 200.000 euros, e se reforzan todos os programas sociais ligados a esta área de promoción social, como son Mesan, Sanauga, transporte adaptado, actividades para maiores, e se inclúe unha rehabilitación, un crédito para rehabilitar tamén un edificio público como vivenda social de preto de 100.000 euros que vai integrado dentro das actuacións da DUSI. Tamén esta área, se vos fixades, respecto do orzamento que atopamos a nosa entrada, incrementa en 1 millón de euros, por lo tanto, un 64,94%, ese reforzo e esa blindaxe, como decimos, tan importante para este goberno, da área de servizos sociais. Estamos ante un orzamento sustentable, equilibrado, participativo, un orzamento que recolle tamén as actuacións dos orzamentos participativos, aquelas actuacións escollidas pola veciñanza mesá, como son as melloras no anfiteatro de Milladoiro, a mellora de seguridade viaria no rural, sinalización de rutas de senderismo, festival feminista de arte urbana no rural, curso para o uso das novas tecnoloxías, obradoiros de sexualidade para a mocidade. Todas esas actuacións foron escollidas pola veciñanza mesa. Un orzamento que apuntala e reforza ese emprego público, cun capítulo 1 de persoal que xa supera os 9 millóns, toca en 9.330.000 euros, representando ese 31,22%, como dicía, do orzamento municipal, incrementando esa cifra. Aquí visualmente se ve a evolución do capítulo de persoal que se pasaba inicialmente de 7.100.000 a nosa entrada, o orzamento que había en 2012 e agora mesmo xa nos atopamos en 9.300.000. Estas son as porcentaxes que respecto ao ano pasado, como digo, hai un incremento importante. O máis salientable tamén é esa forte inyección de fondos públicos, como digo, nos momentos que estamos, no momento de crise económica, este goberno aposta por a inyección de fondos públicos. Creemos que é importante dinamizar a economía e que este é o medio para dinamizar a economía, inyectar esos cartos a través de investimentos públicos, de reforzo dos servicios, dinamización do comercio, etc. Entón, ese crédito de capítulo 6 incrementou bastante, e xa supera os 6 millóns de euros, 6.164.000 concretamente, como a maior cifra de investimentos nos últimos 10 anos. Incrementan un 20-54% respecto á cantidade que orzamentamos no 2020. Entón, aquí se inclúen todas as actuacións da DUSI, que son de 1.800.000 en diferentes áreas, a creación de esa mesma central, Mercamirás, ese programa de inserción de colectivos, o transporte urbano, zonas verdes, novas tecnoloxías, son as diferentes áreas as que se vai a investir dentro da DUSI, e tamén, por suposto, da Diputación, agradecendo desde aquí a Diputación Provincial da Coruña todo ese apoio que amosou durante ese ano 2020 complicado e o que está a amosar agora tamén este ano, e as obras ligadas ao ciclo integral da auga e a creación dese pabellón de Bertamirán son, digamos, as obras máis salientables dentro dese capítulo de investimentos que, como digo, tamén dentro do orzamento vedes que con respecto ao que nos atopamos a nosa entrada, que era o orzamento 2012, había 2.740.000 orzamentados en capítulo 6 e nos pasamos a 6 millóns, é dicir, hai un incremento dun 124,93%, de 3.400.000 de crédito con respecto a esa partida e esa de capítulo 6. Por eso falamos de forte aposta en investimentos públicos, sobre todo neste ano,
que, como sabemos, está golpeado por la pandemia y por la crisis tanto sanitaria como económica. Aquí se ve tamén moi visualmente a gráfica e a evolución e o incremento dese capítulo desde o 2012 nos diferentes orzamentos hasta a cifra actual. Tamén se inclúe, por suposto, a maiores destes investimentos que decía, moitos outros investimentos en mellores de accesibilidade, pavimentación de vías públicas, alumeado, dotación de mobiliario para ese coworking, reforma do centro ocupacional, formación onde se desenvolven os obradoiros, estancias deportivas, a digitalización do arquivo, nova cartografía, mellores nas casas de cultura, modernización tecnolóxica, condicionamento e reforzo de locais, porque todo estas actuacións leva consigo, como digo, ese reforzo de capítulo 1, por lo tanto, tamén precisamos de locais públicos para poder desenvolver as actividades. E no tocante ao capítulo 2, pois ese capítulo de reforzo de servizos. De capítulo 2 casi se achega aos 13 millóns de euros, representa ese 42,96 do total do orzamento municipal. Incrementa en 817.000 euros respecto ao ano pasado. Aquí, por suposto, van todas as actuacións, actividades ligadas a esa prestación de servicios constante, esa ampliación, ese reforzo nas diferentes áreas. E aí vedes a evolución tamén na gráfica. Este é un resumo da descripción por áreas, salientar que servicios básicos, bienestar comunitario é a área de primeira importancia, educación segunda, como digo, e servicios sociales terceira, e paulatinamente pues, vamos tendo ese crédito nas diferentes áreas con os porcentaxes que vedes no cuadro. Estas comparativas de gasto tamén nos axudan a ver efectivamente esa importancia dentro das áreas de gasto en cada unha das partidas. E aquí o gasto para habitante tamén un dato importante, como vedes vai parello, por suposto, ao crédito asignado a cada unha das áreas, e temos pues, en primeira orden os servizos básicos con 211.000 euros de gasto por habitante, os 173 de educación e os 70,83 de servizos sociales. Intereses continúan a ser moi baixos, moi baixiños, os máis baixos desta serie. Inicialmente, como vedes, no 2012 os intereses acababan casi 300.000 euros, e estamos nada, nos intereses de 10.000 euros, é dicir, moi baixiños. A débeda o mesmo, nos empezamos con un nivel de débeda importante, como vedes, no 2012 e no 2017 se amortizou toda a débeda bancaria, por lo tanto agora sí que imos incrementando moi pouquiño, representa nada, un 0,47% no orzamento, que son ligadas a esos préstamos que estamos a pedir para as actuacións da RUSI, para ese 20% de financiación de fondos propios. E nas axudas, no tocante as axudas e subvencións, tamén incrementamos, é dicir, entendemos que un ano no que sí hai que facer ese pequeno tamén esforzo, pequeno gran esforzo, en incrementar esa cantidade e ahora mesmo é a cantidade tamén na década máis alta de transferencias corrientes, que son as axudas que le damos pues, as diferentes entidades pues, de prestación que colaboran nesa prestación de servicios co Concello. Entón, se incrementan un 11,29%. Aquí tamén está a evolución. Eso no tocante os gastos. E no tocante os ingresos, pues, temos un crecemento tamén dun 9,20%. E salientar que ese crecemento de ingresos non se produce porque se incrementen nin tasas nin precios públicos, é dicir, desde o 2012 este goberno mantén os mesmos prezos, tasas e prezos públicos e impostos que había naquel momento. O sea, o porcentaxe e os tasas e tipos impositivos que hai no momento actual son os mesmos. Simplemente que hai unha evolución ao longo destes anos, hai un incremento poblacional, hai unha ampliación na prestación dos servizos e entonces os usuarios, por suposto, incrementan cando se prestan máis servicios e, sobre todo, cando se prestan máis servicios tamén de calidade. E outro pulo importante nos ingresos olimos ter coincido, porque si hai novas obras e construcións pues, que se pediron licencias para facer e desenvolver estas novas construcións. No tocante a tasas e precios públicos, pues, xa vedes aí, en principio, como digo, é unha conxelación de tasas e precios públicos e aí se amosa neste gráfico o pequeniño incremento, que é moi pequeno, que houve derivado pues, deso do incremento de usuarios, pero como vedes non se modifican as tasas e precios públicos. E pues, os impostos directos importantes, como sabedes, o IBI e AE, representan, pues, incrementan un 2,7 por ese incremento pues, de usuarios e poblacional.
E aquí tamén está, vedes que efectivamente ese pequeniño incremento que se dá neses impostos directos é motivado polo incremento da poboación e o número de usuarios nos servicios, nos diferentes. Si hai un incremento importante de recaudación, unha captación de recursos de outras administracións, pasamos transferencias corrientes, se incrementan un 7,9%. Pasamos a un 34% respecto de fai 10 anos. Se incrementa moitísimo esa cifra de transferencias corrientes, que son axudas que nos dan outras administracións, e nas transferencias de capital tamén hai un incremento importante e máis elevado que a serie histórica, e supón un incremento dun 42% respecto ao 2020. No tocante ás transferencias corrientes, estamos a falar de unha cantidad de 9.397.000 euros, e no tocante ás transferencias de capital estamos a falar dunha cantidad de 3.440.000 euros. Os recursos que se obteñen das outras administracións. E aí vedes tamén a serie. Vedes a serie gráficamente, que a verdade é moi visual, e o incremento que tiveron tanto o capítulo 4 de transferencias correntes de ingresos como o capítulo 7 de capital. E finalmente, bueno, aquí xa temos a evolución dos diferentes orzamentos deste Concello, que, como digo, a nosa entrada pues, estaba en 23 millóns, o orzamento de 2012, que estaba prorrogado no 2015, e a medida que nos pusimos a traballar fomos incrementando pues, en diferentes porcentaxes e cantidades de orzamento ata chegar a este maior incremento, que era do 9,20%, e que, como digo, acada esos 30 millóns de euros. Como resumo, pues decir que estamos ante un orzamento que medra ano tras ano o quinto orzamento consecutivo do Concello de Ames. Tampouco se deu nunca ninguna circunstancia así, que consecutivamente un goberno aprobara 5 orzamentos municipais ano tras ano, e que apuntala, reforza e blinda os servizos que sí se consideran máis importantes. Son todos importantes, pero desde logo en momentos como os que estamos a vivir sí creemos que apuntar esos 3 servizos importantes, como son os servizos básicos, como son esa área educativa e de conciliación, e tamén esa área social tan importante. Moitas gracias. Moitas gracias, Gemma. Bueno, despois da explicación que fixo Gemma, non me queda outra que agradecerlle o traballo feito tanto na elaboración dos orzamentos como na presentación que fixo a Eda como concelleira responsable e ao departamento de intervención, sobre todo a interventora, a Marga, porque sabemos que está un concello además que está moi cargado de tarefa, e preparar estes orzamentos non foi doado, non é doado preparar ningún, pero estes tampouco foi doado dada a situación que dicía Gemma que vivimos nos últimos meses e que estamos a vivir. Eu creo que é moi importante e é moi de poner en valor estes quintos orzamentos consecutivos que se fan, porque pone claramente a rigorosidade e o traballo e a estabilidade que ten este goberno. Moitos concellos da nosa contorna e da nosa provincia carecen a día de hoxe de orzamentos, incluso falamos de cidades con moitos máis medios e cidades grandes que non teñen eses orzamentos. E hai outros que xa anunciaron que non os van a facer este ano. Eu destacar dúas cousas moi rápidas, dicir que seguimos apostando polos cidadáns e polas cidadás, con esa frase ademais que tanto se usa últimamente, que é que non queremos deixar ninguén atrás, e destacar a forte aposta que se fai tanto nos sistemas de conciliación como na benestar social e servicios sociais, onde, se non me fallan malas contas, entre as dúas pois andamos polos 250 euros por habitante aproximadamente, e creo que é unha aposta importante, e máis nestes momentos que estamos a vivir. Tamén quero deixar unha pequena crítica, porque vemos como o goberno do Estado incrementa as aportacións que fan os concellos. A Diputación da Coruña, tanto ano pasado como este mesmo ano, tamén incrementou as aportacións, non só para investimentos e gasto corrente, sino tamén creando unha liña nova para servicios sociais, e unha liña nova máis que se vai a quitar
para axuda ao comercio, e vemos que a Xunta de Galicia pois non só non incrementa esa cuantía que nos dá habitualmente, sino o que fai é gravar e cargar cada vez máis aos concellos, aínda con máis gastos que temos que estar asumindo constantemente, non só xa no COVID, o que hemos falado, e quero recordar que o ano pasado andábamos en torno a 1 millón de euros de gastos extraordinarios que tivemos que facer, e por parte da Xunta de Galicia non recibimos ningún só euro, sino que recibimos cada vez son máis castigos, como, bueno, pois agora mesmo se está vendo, incluso tendo que dedicar as policías locais a facer traballos extras que ao final que temos que asumir son os propios concellos, ¿no? Entonces eu creo que unha vez que salamos desta situación na que estamos, esperemos que sexa canto antes, os concellos temos que empezar a falar e a plantearnos todo isto que está acontecendo e que acontece ca administración autonómica, onde cada vez estamos asumindo máis competencias impropias e a propia administración está querendo facernos partícipes aínda de ter máis gastos. Por exemplo, temos na depuradora de Sisalde, onde agora nos di, por exemplo, que é unha competencia o saneamento e abastecemento é unha competencia municipal, intentando eles escorrer as súas responsabilidades. Nada máis por minha parte, reiterar os agradecementos e o bo traballo, e o complicado vai ser nos orzamentos do ano que ven. Bueno, claro, canto máis vai subindo, de chegar un momento que tes un teito e despois vai a ter que empezar a baixar. Parabéns. Moitas gracias, David. Moi bo día, pois como xa se ven a repetir no día de hoxe, 5 anos e 5 orzamentos consecutivos, 2017, 2018, 2019, 2020 e 2021. Unha diferencia máis superior aos 6 millóns de euros entre estes 5 anos, non? Iso, sen dúbida, o que reflexa é a aposta clara pois, por ofrecer máis servizos e servizos de calidade públicos á veciñanza de Ames, e que fai de Ames pois, un concello moi atractivo para vivir e para traballar. Sen dúbida, no ámbito da conciliación, do benestar social, igual que en outras moitas áreas, e os servizos que se ofrecen do concello son fundamentais pois, para a mellora da calidade de vida da veciñanza, e niso le vamos a traballar nestes 5 anos con estes 5 orzamentos, e que sen dúbida poñen de manifesto esa necesidade de acompasar o incremento demográfico e poblacional con ese atractivo coas contas e co saneamento económico neste sentido, tanto que se refire a investimentos como a gasto corrente e tamén a reducción da débeda, que é unha cuestión que tamén hai que poñer de manifesto. Sen dúbida, este 5º orzamento deste goberno tripartito ven a demostrar esa estabilidade política necesaria para o Concello de Ames, sobre todo agora reforzada pois con esta maioría política, tamén a capacidade de xestión nese sentido, que moi agradecer a compañeira Gema aquí do Departamento Económico, pero tamén aos 3 grupos pola súa generosidade, pola súa boa comunicación de cara a aprobar unhas contas no primeiro trimestre de ano. Xa se apuntaba aquí, outros moitos concellos están todavía pendentes desa aprobación, e, por lo tanto, desa necesaria estabilidade que trae dotarnos dun orzamento, xa digo, anual nos últimos 5 anos. Por esa parte, facer unha valoración moi positiva deste novo orzamento nun momento moi complexo, é dicir, pero que nese sentido o Concello ten que estar á altura das circunstancias e os responsables políticos tamén, e, por lo tanto, otorgar esa estabilidade necesaria e adaptar as contas, os números, á realidade actual, que necesariamente, o agardemos, cando menos, vaya mudando a mellor sempre nos próximos anos, unha vez superemos esta situación tan complexa derivada por esta pandemia. Parabéns, en todo caso, tamén ao equipo que formou estes 5 anos de negociación, mesmo tamén coa oposición, poner en valor esas xuntanzas que se mantiveron para tratar de recoller achegas dos grupos da oposición, xa digo, a maiores de ter xa a maioría para proceder á súa aprobación, o cal demostra tamén o talante, o diálogo deste goberno, non? Tamén en contraposición con outros concellos, mesmo veciños, que todavía non teñen aprobados os orzamentos ou que incluso camiñan casi para unha imposición do mesmo en vez de achegar posturas por resto dos grupos da oposición. É fundamental chegar a ese acordo e facer un orzamento que responda ás necesidades do conxunto do concello, non só do goberno, sino tamén do conxunto do concello e da corporación. Por lo tanto,
noraboa, a tratar de executar agora no que nos queda de ano o orzamento e apelar, isto xa con isto remato, a cooperación institucional. É fundamental que, aparte de nos ter feitos os deberes, feitas as contas, que teñamos ese apoio necesario. Antes comentaba tamén Blas en relación ás achegas de outras administracións, de outras institucións. Pensemos no necesario apoio por parte do Goberno do Estado en cuestións de infraestructuras que entendemos fundamentais, da Diputación da Coruña, da Xunta de Galicia, especialmente no ámbito do saneamento ou tamén no ámbito educativo, sempre facemos referencia, e, polo tanto, nesa línea de consenso e de acordo, moverémonos nesa órbita, moverémonos durante este ano, onde a ciudadanía tamén espera de nós esa resposta, esa colaboración, ese entendemento para sair de unha situación moi complexa. Moitas grazas e a seguir. Moitas gracias, David. Bueno, a ver, está todo dito, vale? É dicir, realmente hoxe para nós é un día de satisfacción. Eu recordo o primeiro orzamento cando o presentamos, esa ledicia que tiñamos todos, e parece que está normalizado xa, e benvida esa normalización desta presentación das contas que durante 4 anos na legislatura anterior, pois hai 2 legislaturas, só foron quen de presentar un orzamento. Por lo tanto, parecía algo excepcional. Agora, pois presentar un orzamento non só é algo normalizado, sino que é algo de obligado cumprimento se queremos gestionar un concello como é Ames, que medra. E non só medra Ames en poboación, sino que medra tamén en orzamento, en investimento, en no social, medra tamén no que é o gasto corrente, medra nos esforzos que se fan no capítulo 1 de recursos humanos, medra en torno a todo o que ten que medrar que realmente na xestión. Nos, cando chegamos ao goberno, foron moitos os que nos decían que xa non só non duraríamos X meses, sino que como trigoberno non seríamos capaces de estar presentando as contas que podemos estar presentando. E moito menos se podían imaginar que chegaríamos a presentar unhas contas con a bagaxe económica tan positiva. Ter menos débeda, ter menos intereses, estar distribuindo os cartos dunha forma máis equitativa, con participación, con transparencia, no algo doado, e por riba, se contamos que hai unha taxa de reposición que nos impide crecer máis, pois, lógicamente, é un día de satisfacción non poder presentar as contas. Cumprimos ese objetivo que no mes de outubro nos marcamos un ano máis. Isto non é algo doado, é evidente que así o demostran os datos que aparecen e que recollían tanto Blas como David, no sentido de que hai moitos concellos que non teñen presentar as contas, ou que mesmo unha situación como a que estamos, non só económica, sino social, non iban a priorizar no que son esas contas, e nos foi totalmente ao revés. No mes de outubro dixemos, volvemos a presentar uns orzamentos porque creemos que máis que nunca se necesitan novos orzamentos para o 2021 de cara a poder dar ese incentivo e cumprir con ese plan de reactivación que temos aprobado. Hai que pensar que dos case 30 millóns de euros que vamos a destinar a este orzamento 2021, 20 millóns desos 30 se vai precisamente o que é gasto corrente e o que é investimento. É dicir, a prestación de servizos, porque somos un concello no que sabemos que prestamos eses servizos de conciliación, educación, cultura, deportes, mocidade, medio ambiente, turismo e demais. Somos un concello prestador de servizos, pero tamén de investimento. E xa digo, 20 dos 30 millóns estarán destinados nesa partida, deixando máis o que é a outra gran partida como pode ser o capítulo 1. É certo que a limitación que temos os concellos cada ano é maior. Primeiro foi unha lei de contratos, despois foi esa taxa de reposición, esas reglas de gasto e demais, e, polo tanto, nos gustaría poder ter unhas contas ainda máis expansivas. Pero o crecemento dun 9,2% con respecto ao ano pasado creo que se debe precisamente á capacidade de xestión. É dicir, non hai máis que ver as cifras para ver que a captación de fondos que se fan, prácticamente deses 6 millóns de investimentos que se van a facer ao longo do 2021, a metade ven de captación de fondos europeos, como pode ser esa DUSI con 1,8 millóns, ou de fondos, neste caso, tamén europeos, pero a través do IDAE, para que o cambio de luminarias que é 1,3 millóns. É dicir, 3,1 millóns son porque se estivo traballando por os departamentos correspondentes por este goberno en captar eses fondos con planificación e precisamente gracias a esa planificación pois poder optar aos fondos e aínda os que captaremos, porque seguimos nesa mesma liña e gracias a ese esforzo pois agora o Concello de Ames xa ten esa música europea, xa estamos nese rol europeo de saber
que pide Europa e que piden os concellos e poder optar eses fondos. Por lo tanto, esa nosa obriga e sin olvidar, lóxicamente, un dos datos que a mí sempre máis me gusta destacar, que é o incremento